Hai moito tempo que o veñen advertindo, pero a situación, segundo din, está chegando ao límite. Os mariscadores alertan dun descenso imparable da produción de berberecho e ameixa nas rías de Arousa e de Muros e Noia. Se comparamos a produción nos últimos anos, nos últimos 20 que 21 anos, a produción descendeu no berberecho un 76%, na ameixa Robión un 64%. A estes datos alarmantes, din, hai que sumar a falta de iniciativa da Xunta para buscar solucións. A Administración consideramos que ten a súa responsabilidade, tiña que asumir as competencias e tomar as medidas para que isto non chegara a tanto. Agora xa estamos nun caso crítico. Entre esas medidas, os colectivos reclaman un plan de rexeneración vinculado ás axudas que permita solventar os problemas administrativos entre a Xunta e o ICM para non atrancar a actividade. Os mariñeiros non é que queiramos vivir de axudas, é que agora mesmo non temos outra solución diante. Os mariñeiros queremos quedar no mar, pero teñense que reunir con nós para ver cales son as solucións que se poden tomar. Agora ven unha cousa inmediata que si solicitamos é que é moi necesaria a realización dun plan de rexeneración con unha forte dotación económica, pero non para introducir as empresas foráneas, senón para que poidamos seguirnos no mar. Ademais, piden tamén estudos independentes e multidisciplinares para dar coas causas da merma da productividade. Tamén demandan actuar sobre os factores xa demostrados que a provocan, como a contaminación de fábricas ou minas ou os protocolos de desencoro. Todo isto querenllos poñer á Xunta a través dunha xuntanza que xa solicitaron. Aínda lles queda algunha esperanza, pero non descartan sair á rúa se fose preciso. Temos a esperanza co conselleiro novo que entrou, vexo moito ao pé da calle, o sea, está aí, esperemos que tome cartas no asunto e, como dixo María, se busca unha solución xa, antes de que sea máis tarde. Os traballadores do sector alertan tamén da falta de relevo xeneracional, unha situación, din, que pon en xaque o futuro do marisqueo tradicional. Temen que ese futuro pase por entregar o sector á acuicultura industrial, o que implicaría o arrastre económico doutros sectores.